Queremos pediatra en Outes, porque isto é inconceptible. Así de contundentes se mostraban esta mañá estes dous nenos, que xunto a preto de medio cento de veciños se concentraron ás portas do centro de saúde da localidade para protestar pola supresión do servizo de pediatría. Trátase, segundo eles, dun recorte máis, que se suma a xa de por sí crítica situación da atención sanitaria neste dispensario. Desde o Concello critican tamén esta decisión por parte da Consellería de Sanidade, que decidiu de xeito arbitrario centralizar toda a atención pediátrica en Noia, cos graves prexuizos que esta medida acarrexará para as familias con menores de Outes. Falamos de que Outes se queda sin pediatra, a Outes quítanlle a pediatra despois de 6 meses nos que xa nos reduciran a media xornada para compartila con Noia, pero que esta última decisión xa é inaceptable. Pero a crítica situación na atención sanitaria en Outes non afectará só o servizo de pediatría. Os veciños temen novos recortes, xa que dos 5 médicos de cabeceira que había, podería quedar só un. Pero que a maiores este ano xubilanse 4 facultativos dos 5 de Medicina de Familia. E a día de hoxe seguimos sin saber cantos destes 4 que se van a xubilar van ser cubertas estas plazas por novos médicos de familia. Dende logo, é unha situación límite, é unha situación que a nós nos preocupa moito e que entendemos que a sanidade pública ten que ser de calidade e ten que garantir unha asistencia digna para a nosa veciñanza. Non pode ser que 6.000 veciños a día de hoxe estean pendendo dun fío coa posibilidade asegurada de que só quede un médico de familia. Ante esta situación, o BNG xa anunciou que trasladará esta problemática ao Parlamento galego a través da súa deputada Rosana Pérez, co fin de mellorar a atención sanitaria que se presta non só neste concello, senón tamén en toda a comarca de Muros-Noia. Neste momento estamos en un punto de inflexión na sanidade pública. A xente ten que mobilizarse. É falso, absolutamente falso, e a xente non pode seguir creendo o relato que nos conta a Consellería de Sanidade de que non hai médicos. O problema fundamental desta Consellería, que leva 15 anos no goberno da Xunta, é que non planificou, que deixou todo para a última hora. Estamos en estos anos, son anos de moitas xubilacións e sigue sin planificar nada. E o seu obxectivo fundamental é que tanto os nenos e as nenas como as persoas maiores que deberán ser atendidas polos médicos de familia se deriven ás consultas privadas.